Pechamos o mes de agosto con unha ocupación do 94,5% na totalidade de aloxamentos e totalidade dos días. Se nos fixamos nesas bolsas de aloxamentos que solemos analizar, teríamos os hotéis de 3 e 4 estrelas cun 98% de ocupación, o turismo rural un 95%, e o grupo que máis creceu foi esa bolsa que temos de outros aloxamentos onde están os hotéis de inferior categoría, os albergues, as pensións, que creceu un 12% en relación a 2018. Isto apunta a que as persoas que non puideron conseguir prazas xa en turismo rural e na hotelería de categoría superior, pois aproveitaron eses outros tipos de aloxamento, e esa nova figura de aloxamento turístico, que son as vivendas de uso turístico, que creceron moito nos 2 últimos anos, incrementaron enormemente a oferta de prazas na Ribeira Sacra, polo que aínda son máis significativos eses datos, posto que estamos a falar de ocupación que ronda en media o 95%, pero tendo en conta que temos bastantes máis prazas que hai 2 anos. Dende os últimos 10 anos, de xeito permanente, hai un crecemento interanual constatado, non? Pero é certo que se incrementou ou se afianzou nestes 2 últimos anos. Si que Ribeira Sacra xa tiña, digamos, unha pasarela mediática que non tiña hai 15 anos, pero a oficialización desa candidatura a Patrimonio da Humanidade dende logo que favoreceu, non? Que aqueles que non escoitaran falar de Ribeira Sacra agora se interesen por un espazo que opta a un distintivo de tanta envergadura como que estamos a falar. Unha das actividades que máis repercusión tivo e que esgota as súas prazas, e aínda temos unha longa lista de agarda para futuras tempadas, son os voos en globo, non? Pois que o víamos como unha actividade moi acorde aos valores que estamos a intentar explotar da Ribeira Sacra, vencellados, como ben dis, a ese turismo de calidade, os slow tourings, algo de persoas que chegan sen ningún tipo de presa e que veñen dispostas a disfrutar da maneira máis tranquila de Ribeira Sacra. A partir de aí seguíanse traballando noutras liñas tamén, buscando sempre a diferenciación con respecto a outros destinos de interior. Este ano presentamos esas rutas de escape, que veñen a ser outro xeito de coñecer a Ribeira Sacra pensado no turismo familiar. É un público con moito peso en Galicia, en xeral na actividade turística de Galicia, pero é certo que hai moi pouca actividade pensada exclusivamente ou dirixida aos máis pequenos da casa. Fora de guías didácticas e de algunha actividade de carácter máis puntual, non hai unha oferta permanente para que eles podan disfrutar de igrexas, mosteiros, adegas e demais, que a priori para eles pode ser, lóxicamente, unha actividade de menos interés ou chegar a ser aburrido visitar varias igrexas nunha xornada. Deste xeito, a través do xogo, damos a volta totalmente, viveno como unha aventura, non? Pero, a nosa sorpresa é que, ademais das familias, que xa son moitas as que participaron, sobre todo durante este verán, hai moitos grupos de amigos, moitos galegos incluso, que se achegan, sobre todo dende Coruña, a provincia que máis emite, curiosamente, adoita pasar, sobre todo a finais do verán e no outono, que é unha provincia que está moi presente aquí por estas datas. Tivemos ese primeiro xogo, estamos a piques de rematar o segundo xogo, de feito vamos a testar estes días o segundo para que xa de cara ao outono este en funcionamento. Elevamos xa máis de 140 equipos participando dende que se puxo en marcha, que foi en Semana Santa. Moi satisfeitos con iso. Agora estamos a traballar seguindo esa mesma liña, non? De explotar os valores máis singulares da Ribeira Sacra, e na mesma idea de disfrutar pausadamente do destino, nos baños de bosque, non? Toda esta corrente do mindfulness, non? Da conexión coa natureza e a relaxación que está entrando con tanta forza en España, xa está moito máis presente no resto de Europa e comeza a entrar con forza no noso país, especialmente
especialmente en Cataluña, pois collemos esa parte dos baños con bosque porque, dende logo, cos espazos naturais, non? E cas árbores que temos en toda a Ribeira Sacra, fermosos bosques de soutos, por exemplo, non? Nas beiras do Canón do Sil, pois aproveitando todo iso, vamos a intentar formar primeiro, vale, a persoas que queiran especializarse en guiar a visitantes polos bosques, para despois, neste mesmo outono, tratar de ofertar os baños de bosque como unha actividade máis e ir probando que aceptación ten entre o público. Esa é outra das apostas polas que vamos este outono e que engadiremos ao resto do programa que adoitamos traballar nesa tempada, como é o tema da fotografía, das sendas, de mergullar os máis cativos tamén, na parte máis natural, visitas teatralizadas. Habrá un programa amplo como en outros anos, pero si centrados un pouquiño máis, ou concentrados os nosos esforzos no tema dos baños de bosque, que para a súa posta en marcha se colaborou directamente coa Asociación Ribeira Sacra Rural. Son tamén os propios empresarios que moitas veces demandan algún tipo de actividade que eles mesmos incluso podan ofrecer dentro das súas casas. Eu penso que, en xeral, sí, e salvo casos puntuais que os vai haber casi sempre en todos os destinos, as valoracións que se recollen das persoas que veñen aquí, ven a hospedarse ou ven cunha visita dun día, son máis que positivas. Lóxicamente, pois sí que levamos falando xa tempo desa necesidade de recursos humanos, sobre todo no eido da hostelería, pero principalmente na restauración, que mentres non se suplan todas esas carencias, o servizo non chegará a ser excelente. Penso que é bo en xeral, pero que si aínda temos espazo para mellorar. Unha tarefa como pendente, que se está agardando a como se lle dá cabida ao camiño de inverno, se vai a ver finalmente ese trazado definitivo no mesmo de cara á candidatura. Como sabemos que o equipo da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia está traballando de cheo co camiño de inverno, aproveitando tamén a presión que temos agora coa preparación desa candidatura, preferimos que eles vayan limando aspectos que faltan do camiño para despois poder centrar algún dos próximos anos os nosos investimentos ou os nosos recursos en favorecer a promoción do camiño de inverno. Xa se teñen feito nos nosos programas de outono, Semana Santa, ademais é moi habitual que teñamos actividades vencelladas co camiño, e aproveitando o traballo que se ten feito de tanta calidade por parte da Asociación dos Camiños a Santiago pola Ribeira Sacra.